O Arquivo do Patrimonio Oral da Identidade, que acubille o Museo do Pobo Galego, abriu as súas xanelas para mosarnos os seus fondos. O musicólogo Sergio de la Osa indicounos no Pazo de San Marcos como navegar pola web do Apoi para acceder aos seus rexistros, por exemplo, aos cantos de Nadal. Se o que queremos buscar é se hai algún resto do que era unha práctica típica do Nadal, que era cantar entre uns interludios ou uns preludios feitos con gaita. Aquí temos unha lista, un árbore con áreas de coñecemento, e aquí temos Nadal. Pois, facemos aquí clic e nos salen 4 rexistros, dentre os cales imos agora mesmo escoitar este San José e Mais María. Os primeiros fondos que chegaron ao Apoi foron os da colección de Mini e Mero, 30 anos de traballo, máis de 400 cintas de casete, neste caso só de Mero. O primeiro que fixemos foi, na medida do posible, salvar as pezas que nos chegaban en soportes que se iban perdendo, que se estaban perdendo, que eran casetes que co paso dos anos se iban a desfacer. Ver isto, pois, é a localización dun soño que non pensabas, porque realmente recolliches moitas cousas, contos, lendas, adiviñas, ditos, refrás e un sinfín de cancións de todos os tempos e de todas as etapas do ano. Esa foi a orixe desta ferramenta coa que se tenta atender as necesidades de todos os seus usuarios. Non serán as mismas as necesidades dos músicos profesionais, non serán as mismas as necesidades de outros musicólogos que nos poidan escoitar no mundo. Tanto por criterios de búsqueda como por toda a distribución do material, a min pareceme unha ferramenta superútil para os ensinantes de música tradicional e para calquera que teña curiosidade polo mundo da música e da cultura tradicional. A Deputación de Lugo achegou 16.000 euros ao Museo do Pobo Galego. Colaboramos con moitísimas outras fundacións do eido cultural, pois como Auxeno Boneira, Manuel María, Otero Pedrallo, Coarraje, con moitas outras entidades que se dedican un pouco, pois eso, a conservar, a recopilar e tamén a promocionar o que é a nosa cultura. A preocupación segue a ser agora a procura dos fondos perdidos. O que nos aprendemos facendo este traballo pode servir para outras persoas que teñan esas coleccións, que se enfrenten a elas ou que teñan que decidir o que se fai cos fondos de unha asociación que fai anos que non ten actividade importante. O Museo do Pobo Galego naceu hai 40 anos. Para conmemorar a data, publicaron este libro con disco cunha escolla dos seus fondos musicais.